digamos, una forma de títere muy fácil de construir, que se puede hacer con una cartulina, un calcetín y poco más, ¿vale? O sea, vamos a introducir un poco en ese mundillo, ¿vale? Pero vaya a ser muy sincero. Después también, la cuestión del rap, pues también vamos a hacer una pequeña introducción, ¿vale? Hacemos intentar construir letras colectivamente. Entonces, primero que nada, tenemos que ir pensando o tema o los temas sobre los que queremos hablar, sobre lo que queremos tratar en esa canción, en ese rap. Y después vamos a combinar esas dos formas de expresión detrás del telón, ¿vale? O sea, esos títeres nos van a rapear, ¿de acuerdo? Entonces, lo primero que tenemos que pensar, insisto, es o tema o los temas sobre los que queremos hablar, ¿vale? Entonces, yo voy preparando la música, aquí una base musical. Mientras tanto, pues vais tomando un acuerdo entre vos, ¿vale? Tener una letra por cada grupo. Entonces, mucho más fácil. O sea, no hay excusas. Vamos apuntando entre todas y todos. Nada, busco la música y voy ahora grupo por grupo. Os explico un poco que tenga dudas para ver cómo introducimos esas frases en el ritmo. ¿De acuerdo? ¿Alguna pregunta? ¿Algo? Estamos dentro da actividade de Falarredes, unha que se chama Títere Hop. Noíes Manuel Murguía, esta é Sandra de Viravolta. Como se chama o teu compañeiro? Este é Patricio. Patricio. Todos o coñecen, pero se volveuse rojo hoxe. Dinos, Sandra, en que consiste a vosa actividade que facedes por varios institutos? Pois principalmente é un programa no que se fomenta o uso do galego. É dicir, aquí vanse compoñer cancións en hip hop, na que se van a bueno, cada grupo de rapaces o intenta facer unha canción sobre o tema que máis lle preocupe. Virse da escola, as clases de matemáticas. Algúns chegan a falar moitísimo da crise tamén que lles afecta e de todo, bueno, calquera cousa que se lle veña á cabeza. E despois o que intentan é plasmalo en un vídeo donde cantan a canción a base de hip hop con unhas marionetas como esta. Son uns Muppets que todos recordaredes como a Rana Gustavo. Sí, tengo esa con este bocón grande e intentan falar a través de esto. Transmitirlo la canción. Aprenden a construirlo, ¿no? Según tus claro. indicacións. Nos ensinamos ya a facelos. Muy difícil. No, para nada. É moita máis imaginación en calquera destos rapazes que a miña Patricio. Que é moi sinxeliña. Como evalúas a actuación por varios concellos polos que estades pasando? Ten éxito? Moi ben, moi ben. Os rapaces intégranse xenial, participan un montón e saen auténticas virguerías das letras destos rapaces e as rapazas. É dicir, hai Muppets moi bonitos, moi ben construídos e as cancións tamén están moi ben feitas. E incluso fomentas a seguir entre eles facendo máis cousiñas. Moi ben, Sandra, moitas gracias. Nada, vos por vir. María é outra das componentes de Viravolta que nos vai amosar como se construe un monicreque, un títere, un mafe... O bocón, como lle chamamos nós. Como dices? Un bocón. Un bocón. E ese nome? Porque teñen a boca así como moi grande, non? Cando lle moves, abren así para darlle mobilidade ao títere. Pues sí. Un nome moi axeitado, sí. Dime, María, como sería o proceso da creación dun bocón? Bueno, pois o primeiro que solemos facer sería pois a cabeza, o que é a cabeza do bocón, como vos ensinou antes a compañeira, que se lle abre moito a boca. Entón, primeiro realizamos a cabeza na máis. Unha vez que a temos, os rapaces pois decoran ao seu gusto un pouco, poñenlle ollos, lingua, algúns poñenlle pelos, sombreiros, corbatas, pero na imaginación de cada un vai. Personalizado total. Exactamente. E nada, unha vez que está rematado, pegaríamos o que é o calcetín para poder mover o títere. Un calcetín. É algo moi sinxelo. E todos son basicamente así, os que estades a... Así, sí, son así, bueno, temos outro modelo que sería un pouco así, e sí, bueno, eso xa vai un pouco na... Pero tedes los bautizados. Temos los bautizados, cada un co seu nome, claro. Sí, sí, por suposto, aquí cada un ten o seu bocón co seu nome. Tedes unha pistola de... A ver, vai nos de silicona, para pegar o calcetín. Entón temos que coller a silicona e pegarlle o calcetín ao bocón para que se suxete ben. Sí. O calcetín nada, ten por detrás un burato. Sí. Para meter o dedo gordo e irían pois. Si eu pensei que estaba roto. Sí, no. Está todo pensado. Ah. Non, está así. Nos metemos. A ver.
a man aquí, o dedo aquí, sí. Entón para mover o bocón irían 4 dedos por riba, sí. E un por baixo, e nada, damos de movilidade para un lado, para adiante, para atrás. Se todo tiña unha explicación. Claro, claro. Porque isto sería para representar un escenario de títeres, entón que se vería o títere, entón os rapaces o que teñen que facer é darlle un pouco de movilidade, para que non se vexe o bocón como dormindo. E o que ides ir facer despois? É o que imos ir facer despois, unha vez que teñan construídas as cancións. María, despois con todo isto, isto vais a colgar na páxina da Xunta? No, bueno, temos unha páxina... Mira, bueno, pertencente sí, a Xunta. A Xunta, claro, é unha Twitter Hop, un enlace, sí. É unha páxina de Facebook incluso, que os rapaces como teñen así Facebook... A ver, di nome para que poida entrar aquí todos os rapaces de... É www.facebook.com. Moi ben, aí vemos de diversos... De diversos sitios, porque estuvemos percorrendo toda Galicia, bueno, fomos pois por CEF, Fisterra, bueno, Estrada, Silleda, Lalín... Decíame a compañeira que un éxito. Un éxito, rapaces, a verdade é que quedan moi contentos, participan moi ben... Non sei, está lle gustando moito os mestres. Quedaremos a ver o resultado. Gracias, María. A vos, hasta logo. Hola. Pois, contanos que che pareceu a actividade. Bah, parece que é unha actividade que combina un pouco as formas de expresión, por unha parte a cuestión dos títeres, das marionetas, e por outra parte tamén a elaboración de letras de rap. Entón, o que facemos é misturar esas dúas formas de expresión e logo interpretar tanto os títeres que se construen como os raps que escriben colectivamente os rapaces, interpretarlos detrás do telón. O sea, son títeres que rapean. E como rapean os rapaces de Arteixo? Bueno, os rapean ben. Eu xa notei xa un poquinho así que lles faltaba un pouco de... Eu creo que estaban preocupados xa xa co tema das notas. Pero ben, é unha actividade que xa de funcionar moi ben e que levamos a 50 e pico datas feitas. O sea, que estamos xa rematando. Son 55 García en sí, de Dios que te creo, que MC. Creo que tes novo disco. Sí, estamos aquí con un novo traballo discográfico que é un EP, son 5 temas que sirven un pouco a, bueno, alguna experiencia en comunidades indígenas en México e que ademais ten as letras ten un libreto interno donde, bueno, hai veces que ten moito colorido e ten as letras traducidas ademais a castelán e a inglés, porque está feito desde unha posición local, pero tamén global. E, claro, temos tamén aí o sol, o centro, e a luna, e nada. E xa está a venta, onde o podemos atopar? Está a venta, sí. De momento estou ainda negociando a distribución como a distribuidora, para que este en tendas de discos e demais superficies comerciais, pero de momento se entrades en www.facebook.com/García Rap MC, tanto García como Rap como MC, a primeira mayúscula, pois aí podedes atopar ou colgando os puntos de venta. De momento hai puntos de venta en Coruña, en Compostela hai uns cuantos, tamén en Ourense, moi pronto en Lugo e en Vigo. E para cando unha actuación en Arteixo? Bueno, pois pues, espero que pronto. Nos esperamos que tamén. Sí. Pois moitas gracias e xa sabedes, a comprar o disco de García, de Dios que te crio, e pronto queremos verte aquí, non tardes. Perfecto, bueno, gracias a vos. Moitas gracias. Saúde.